mulleres que están pelexando por non retroceder aos tempos da oscuridade en materia de dereitos. Pero un ministro católico integrista xa unha desgraza, pero que nos pretende impoñer a lei religiosa é moito maior. Bien, centrándonos na PNL do Bloque Nacionalista Galego, nos creemos que se debe de sair da ría. Nunca debeu de estar ubicada ali. Todo o mundo coincide en eso, casi todo o mundo. Apoyamos esta proposta, como apoyamos calquera proposta para que ENCE abandone a ría de Pontevedra. Creemos que é unha decisión fundamentalmente política e fundamentalmente en clave de país. Parece ser que a decisión do Partido Popular non vai por aí, ainda que se teña dito aquí que sí que é a súa vontade. A teor do aprobado pola Lei de Costas no Estado, polo goberno do Partido Popular, que lle arrebata a Galiza o dereito a decidir sobre esta cuestión. Pase o que pase, a última palabra sobre a ubicación de ENCE na ría vai a ser do Estado. Incluso, tendo un informe ambiental da Comunidade Autónoma Galega, o goberno do Estado pode declarar por interés xeral e xustificando este interés que se quede aí. E vou ler o apartado 4 da disposición adicional do 10º da Lei de Costas. En el caso de concesiones que amparen ocupaciones para usos destinados a instalaciones e industrias incluidas en el ámbito de aplicación de la Ley 16/2002 de 1 de julio de Prevención y Control Integrados de la Contaminación, la prórroga será concedida previo informe del órgano ambiental de la comunidad autónoma en la que radique la ocupación. El informe determinará los efectos que la ocupación tiene para el medio ambiente e incluirá en los casos que proceda las condiciones que deba contemplar la concesión para garantizar una adecuada protección del medio ambiente. Este informe tendrá carácter determinante. Si la Administración General del Estado se aparta de su contenido, deberá motivar las razones de interés general por las que lo hace, en la resolución por las que se acuerde cada uno de los periodos que integra la prórroga o en la resolución por la que se deniegue la misma. Por lo tanto, última palabra, está no Estado. Galicia xa non pode decir nada. Isto é responsabilidade do Partido Popular. Pero xa digo, é cuestión de vontade política. Nos proponemos unha enmenda para que a Xunta tome unha decisión que sí que está nas súas mans. E xa, o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a anular e deixarse en efecto o proxecto sectorial de incidencia supramunicipal do proxecto para o asentamento industrial de Lourizán, promovido polo Grupo Empresarial ENCE S.A. Si de verdade vostedes queren que ENCE se vaya da ría, si de verdade queren que non vaya máis a 2018, apoyen esta iniciativa e tomen decisións políticas neste sentido. Nada máis. Moitas gracias.